Ola, bos días. Vamos a empezar co especial 12, vale? Ose é especial de racismo, vale? Vamos a tratar, pois, que o racismo, vale? Según as institucións, según a definición da Comisión Europea contra o Racismo e a Intolerancia do Consello de Europa, o racismo é calquera actitud ou manifestación académica, política ou cotidiana que supoña afirmar ou recoñecer de forma explícita ou implícita tanto a inferioridade de algúns colectivos étnicos como a superioridade do colectivo propio. O racismo adopta formas diversas en distintos países en función da historia, cultura e outros factores sociais. Aunque no nexo común conleva discriminación, segregación social, rechazo á cultura e os valores axenos, practicando abertamente o hostigamento a violencia hacia a víctima ou o seu colectivo, mostrado no esclavismo, o holocausto, o apartheid ou a limpieza étnica nas súas expresións máis criminais. Entón, pois é un rechazo total, vale? O racismo ven moitas veces faise moita inferencia no racismo precisamente porque discrimina a comunidade negra, vale? A comunidade negra que se queixa sobre todo pois dese racismo. Unha que non poden acceder non teñen as mesmas oportunidades que podría ter pois un cidadán que houbera nacido aquí, por exemplo, en España. Tamén soe vinculárselles, vale, aos delitos e todo eso, pero moitas veces sen deixar de lado pois o que ven sendo o racismo, vale, pois xa se presudga a unha persoa simplemente por ser negra pode haber cometido algún delito, etcétera, etcétera. Cando non é así, vale? Por ser negra, pois obviamente non hai que por que presudgala e pensar que xa é culpable, vale? E como eso, pois moitas cousas, de feito partidos como Vox, que aquí pois criticamos de seguido, vale? Todos os días, pois son uns dos que fan moitísima máis propaganda sobre isto, vale? Nos veñen a decir, bueno, pois que aquí se vayan para fora todos os que veñan a vivir de axudas, que se vayan para fora todos os que etcétera, etcétera, vale? É un tipo de discurso de odio, vale? Pois que xa discrimina a persoa solo por vir de fora, vale? Solo por vir de fora e obviamente pois non é culpa deles non ter as mesmas oportunidades, vale? Se tiveran as mesmas oportunidades, pois obviamente esa xente estaría traballando, vale? Despois, pois como eso, moitas cousas, vale? Entonces aproveitan ese vacío, vale? Para ese odio, que para esparcir odio, etcétera, etcétera, como para botarlle a culpa de todo o que está pasando, todo o malo que está pasando, pois a xente que ven de fora, vale? Cando non é así, cando principalmente o peor que nos está pasando é ter esta xente precisamente nas institucións, vale? Se as institucións non estivera este tipo de xente, nas institucións estiveran partidos de esquerda, vale? Partidos que defenden os valores da xente que máis o necesita, pois obviamente non estaríamos nestas condicións. Eso é o que hai que ter en conta, vale? Miramos tamén por parte da sociedade, sobre todo da sociedade, canto máis patriota a nivel banderiñas e todo eso, máis tende a acoller este tipo de tal. Eu, sabedes que vinculo claramente a falta de cultura, vale, a ignorancia colectiva a este tipo de auge deste tipo de partidos, vale, porque o único que fai é enganar a xente, vale, exercendo violencia, porque o único que fai é esparcir violencia, botar a xente fora, etcétera, etcétera, pero o que pasa é que despois se botan a xente fora, o que vai a quedar é a xente aquí, pois nas mesmas condicións, vale? Ou sinceramente peor, porque eles non saben o que gobernar, non saben facer nada e o que fan empeoralo todo, obviamente, no momento no que eles collan un goberno, calquer cousa, pois vai a ir totalmente a peor, porque eles, a pesar de que din de que non vai a ninguén a vivir das axudas, etcétera, etcétera, é precisamente o que están facendo eles presentándose no goberno, porque eles miran a política como un medio, un traballo para gañar cartos.
non para axudar a xente, vale? Non para gobernar ben e deixar as cousas ben gobernadas, vale? Polo tanto, pois, aí hai unha contradición. Como sempre, o que os pagan son as persoas máis vulnerables, neste caso, pois, a comunidade negra, vale? A comunidade negra que se miramos o racismo que hai por parte do nivel económico, pois xa teñen unha discriminación xa no seu propio país a nivel mundial, vale? Porque obviamente non teñen desarrollada ese comercio que faga que a súa zona, que o seu país pois este desarrollada como pode ser como calquer país da Unión Europea, por exemplo, ou como calquer país do norte global. Eso ven precisamente de ese racismo que hai institucionalizado, vale? De cara a pois, os que máis teñen, os que máis cartos teñen, os donos das empresas, etcétera, etcétera, pois non queren facer tanto comercio, non queren facer tanto negocio con este tipo de países. Eso é así, ao final acaba discriminándose, o que acaba pasando pois é que esa xente acaba marchando do seu país para buscar un novo modelo de vida noutro, vale? Aínda que sexa ilegal, pois ilegal precisamente, pero o que é ilegal é que esta xente este vivindo nestas condicións no seu propio país, vale? Por lo tanto, pois o que é normal é que alguén queira escapar desas condicións e ir a un sitio onde sabe que as cousas están mellor e buscar aí unha oportunidade que quedarse pois nese sitio e non encontrar alternativa para sair adiante. Por lo tanto, o racismo segue institucionalizado, vale? Xa non só os critican por vir aquí a intentar pois, buscar un medio no que sobrevivir, vale? Buscarse a vida, por así decirlo, senón que despois os critican tamén por como están as cousas no seu país. E ao final, pois todo ten que ver. E si que é verdade pois que un pouco a política cambia todo eso, pero nestes países a veces tampouco teñen moita alternativa para escoller un país que de verdade os vai a sacar da situación na que está. Por lo tanto, tampouco hai moita alternativa e dependen claramente pois de que o norte global e todo eso pois axuden e fagan por cambiar esta realidade. Unha das cousas que digo eu é que precisamente a todos os países que teñen unha política tan dura de cara a política exterior, vale? De cara a entrarse en papéis e todo eso, pois é moito máis un problema moito máis grande ter ese tipo de política, pois que precisamente arranxar, vale? A economía como está no país da xente que está intentando marchar fora e manter unhas relacións económicas con ese país cando xa teña unha boa relación económica, vale? Eso é o que hai que pensar, que ao final un país que funciona ben económicamente é un aliado comercial máis, vale? Por lo tanto, lonxe de xenerar problemas, o que crea son moitos máis beneficios, vale? Eso é o que hai que pensar, que ao final o racismo pois tamén é malo para a xente que o fomenta. Un dos casos máis claros que tivemos hai pouco foi precisamente o de Lamine Yamal, o xogador de fútbol. Vamos a ver agora o vídeo este, vale? No que claramente pois se lle acusa e todo iso. ¡Es muy feo todos! Esto es lo que ha tenido que soportar Lamine Yamal durante su jornada laboral. Insultos racistas que se suman a los sufridos en el último partido con la selección por parte de su supuesta propia afición y que continúan sin que las autoridades hagan nada para evitarlos. Esas autoridades, en este caso la LFP, únicamente suspendieron un partido en toda su historia por cánticos ofensivos. ¿Adivinas la razón? Pues aunque parezca increíble, fue porque la grada llamó nazi a un jugador ucraniano un poco escorado a la extrema derecha. Las preguntas son, ¿es el fútbol español racista? ¿O es racista quien dirige el fútbol español? ¿Por qué no se frenan en seco estos comportamientos? Íñigo Pérez, entrenador del Rayo Vallecano, nos dio hace unos días una pista.
se puede hacer. Si no se hace es porque no interesa a nivel económico de tener una liga, un partido, un torneo, lo que fuera. Entonces creo que es un asunto grave que si queremos que se solvente, que si queremos que se pueda erradicar de manera inmediata, hay formas de hacerlo, solo que hay un precio a pagar y creo que no estamos dispuestos, o creo que no hay gente dispuesta. Pois claramente non interesa, vale? Non interesa, tal como están agora as cousas, pois fomentar ou parar, ou non hai ningún tipo de aliciente económico para que eso se cancele. Obviamente se vayan a meterse con algún rico, algún amigo deles tan importante que ocupe todas esas esferas, vale? Que ocupan eles, aí sí que hai problemas, vale? Tómanse todas as medidas que fagan falta, etcétera, etcétera, pero nunca contra alguén pois que sexa un xogador de fútbol e moito menos pois é negro, vale? Esa non é o modus operandi, sempre ten que haber algún tipo de intención, xa sexa pois por axudar a alguén que sexa tamén un corrupto, vale? Que obviamente se haya metido con él, ou todo ou alguén que ocupe unha posición así, vale? E nada, o principal do racismo é eso, vale? É un problema que nos asola a todos. Cando foi da flotilla, eles mesmos o dicían, vale? O sur global está cansado de dicilo, está cansado de sufrir esta catástrofe, e eles que iban con pasaporte europeo, pois obviamente disfrutaron dunhas vantaxes que non disfrutaba a xente que estaba ali apresada con pasaporte do sur global, vale? Por lo tanto, se eles denunciaban ese trato vexatorio, ese trato inhumán, pois hai que imaginarse o trato que recibiría pois calquera que non levara ese tipo de pasaporte, porque obviamente non importa a súa opinión tanto como a desta xente, vale? Eles o que queren simplemente é impoñer a súa versión e que cale ese mensaxe e punto e final, vale? Dalles igual, pois, a xente. Eso é algo que queda máis que claro, vale? A eles non lles importa o dano que lle poidan estar facendo a toda esa xente, o único que lles importa a eles é precisamente que non se sepa, vale? Que non se lles critique por eles, porque precisamente eles fan ese dano a sabendas e porque queren facelo, vale? Así mismo, me cago en tus muertos, sudaca. Así mismo, ¿lo escuchas bien? ¡Ole! Desde el más pequeño al más grande de tu raza, me cago en los muertos. Sudaca de mierda. Y si alguno tiene algo que decir, que lo diga ahora. Que lo cojo, lo reviento. A ver el que tiene huevos aquí dentro del vagón a decirme algo. A ver quién tiene los huevos bien puestos como yo. A decir algo. Mierda. A lo mejor te crees que eres algo aquí en mi país, asquerosa. A lo mejor te piensas que eres algo y eres una escoria. Maldita escoria, que me cago en todos tus muertos. Es algo de que es una mujer. Si llega a ser un hombre, lo desfigura ahora mismo. Llega a ser un hombre y bueno, te dejo hasta desnudo. Eso para que veas. Ya menos muerto, ya me bajo, porque si no, al final... ¿Por qué? Próxima estación. Tengo mucho genio con todos los problemas que tengo de visión y presta atención a su puta madre. Te lo envuelvo y te lo repito, te salgo de que eres una mujer. Llegas a ser un hombre, te cojo de ello. Eres algo, Dios. Te pinto hasta la bandera encima. Bueno, que si le pinto la bandera encima.
Bueno, pois podemos ver claramente como fai alusión totalmente a súa etnia, sudaca de merda e todo eso, sen ningún tipo de tal, vale? Precisamente, pois, nese estado, defendendo a bandeira e todo eso. Pois esta xente sempre ten a poñer a bandeira por diante, pero despois este tipo de cousas son as que máis avergonzan a un país, vale? Obviamente, calquer institución bótase para baixo, bueno, sempre que non este gobernada por PP e por Vox, bótase para baixo seguramente por mirar este tipo de actos, vale, en público. Sobre todo, pois, cando fan alusión precisamente a racismos, vale? A racismos e todo eso, pois o seu país moito mellor, te crees que non sei que no meu país, tal e cual, vale? E nada, podemos mirar, pois, mira, o policía bate a tiros a un afroamericano mentras daba o aguinaldo aos seus amigos en Estados Unidos. Isto é de 2021, vale? Pero polo menos válenos para o hombre, bueno, vamos a ver o vídeo, e creo que despois xa vai a quedar máis que explicado. Put your fucking hands out to the side! Hands out to the side, now! Don't move, dude! Bueno, pois, como podemos ver, abatido pola policía no estado do Ohio, según informan medios locales. Maurice Hill encontrábase xunto aos seus amigos nun garaxe do domicilio un deles, no cual estaba entregando o aguinaldo. Tras unha chamada por un incidente menor, da policía acudiu ao lugar onde eles se encontraban. Posteriormente ocurriu o grave acontecemento. Isto sucedeu o pasado 22 de decembro. Sen embargo, as imaxes grabadas pola cámara de oficio da policía han sido difundidas este sábado. Nas imaxes pode apreciarse como o home dirixese hacia a policía cun móvil na man mentras na outra non se percibe, momento no que o axente parece disparar a súa arma. Morrería minutos despois. Según as informacións de prensa, o policía autor dos disparos ha sido apartado do seu posto acusado de violencia sen sentido. Ademais, a policía tendría antecedentes do pasado por denuncias de uso excesivo da forza, apuntan desde o medio digital Euronews, recollido en Antena 3. Pois, ese é un problema tamén, vale? Dende as propias, dende a policía e así, pois tamén tende a vincularse esa violencia precisamente coa raza, vale? Sobre todo en Estados Unidos, onde exerce moitísima violencia contra os negros, vale? Moitas veces pois acaban pasando este tipo de cousas. Precisamente a comunidade negra que acaba pagando estes actos, mentras pois os demais apenas lle prestan atención, non lle fan caso e obviamente pois non se protexe a sociedade como se ten que protexer, vale? Neste caso, pois foi unha morte que non tiña sentido, non tiña por que haberse dado, pero en cambio, pois, deuse. E todo eso, pois, por culpa do racismo institucionalizado. Unha das formas para cambiálo, obviamente, por suposto, porque moitas veces eu busquei, no? A propia contestación que che dá cando buscas algo, vale, sobre racismo, dábame unha resposta no que me decía que era unha ideoloxía, vale. A mí parece moi importante facer hincapié en que calquer cousa que exerza violencia contra os demais non é ideoloxía, senón violencia cultural, vale. E a violencia cultural non é ideoloxía. Ti non podes defender
ningún tipo de pensamento, ningún tipo de acto ou de tesis ou de tal, se exerce violencia contra alguén, vale? Porque o exercer ese tipo de violencia, xa sexa verbal, xa sexa étnica, xa sexa o que sexa, ti estás exercendo violencia contra un colectivo, e a ideoloxía ten algo que é precisamente o que fai que sexa un país libre, vale? Que sexan países libres nos que existe liberdade de expresión, pero a liberdade de expresión ten que ter uns límites, e esos límites os marca o respeto, vale? Precisamente por eso, porque os límites da opinión, da liberdade de expresión, sempre as vai marcar o respeto. Sempre cando non haya respeto polo medio, pois obviamente o que non vai haber vai ser ideoloxía. O que vai haber pois vai ser precisamente pois violencia, xa sexa violencia cultural, violencia epistémica sobre a verdade, etcétera, etcétera, vale? Por eso mesmo polo que obviamente pois non se pode considerar ideoloxía, vale? Precisamente reciclar este tipo de formas de pensar que exercen violencia é o que ven reciclando toda esa violencia durante todo este tempo, vale? Non ser cero tolerante na mesma forma co racismo que con calquer violencia, e eso é así, vale? Porque obviamente hai persoas pois que non o pasan ben, que están sufrindo as consecuencias destes actos. E nada, vamos a deixalo aquí, así me queda un capítulo cortiño, pero eu creo que queda bastante ben definido o que é o racismo, vale? Como se expresa dende o norte global, de como precisamente, bueno, faltounos por mirar este vídeo, vale? Vamos a mirar este vídeo, quen dixo quen, vale? El discurso racista de Vox y PP ya es indistinguible. El modelo buenista de la integración ha fracasado. Nos da igual los discursos buenistas. El PP de Feijóo ha subido los decibelios de su discurso anti-inmigración, que ya cuesta diferenciarlo de Vox. No se puede venir a España a vivir de subsidios que se financian con el impuesto de los españoles que trabajan. ¡Fuera! Todos los que hayan venido a vivir del esfuerzo de los demás. Y para muestra este ejercicio, adivina quién dice qué. Primera frase, tenemos derecho a elegir quién entra, cómo entra y para qué entra. Tenemos el derecho a elegir quién entra, cómo entra y para qué entra. Segunda frase, cómo lo ilegal va a tener derecho. ¿Cómo lo ilegal va a tener derechos? Tercera frase, la inmigración masiva trae muchas agresiones sexuales. La inmigración masiva, que también trae muchas agresiones sexuales. Esa era de Abascal, pero Feijóo no se queda atrás. Quienes cometen delito contra la libertad sexual o sean multireincidentes serán expulsados, incluso aunque sean migrantes regulares. Vincular delitos sexuales con migrantes o expulsar a personas con documentación legal era un discurso que hasta ahora solo se escuchaba a Abascal. Aquí no. ¡Todos fuera! Pero parece que Feijóo ha decidido subirse al carro de la xenofobia en busca de los votos de la ultraderecha. El discurso racista. Y lo preocupante de todo esto, que este es el discurso que está calando en la sociedad, ¿vale? Lo vemos en todos lados esto, en los campos de fútbol, los vemos, mirámoslo en todos lados, ¿vale? Allí donde miremos pois un discurso ou a dereita ou a ultradereita ou PP ou así, pois este discurso é precisamente o que defenden de cara á política exterior, vale? A política exterior, como non queren escoitar a esquerda porque a xente crese moito máis lista do que en realidade é, pois precisamente o que acaban facendo é adoptando este tipo de discursos, lonxe de escoitar a verdadeira como se di, o verdadeiro discurso sobre a política exterior, vale? O verdadeiro discurso sobre a política exterior, que saben de todo isto, toda esta delincuencia que les din que traen, etcétera, etcétera, non ten razón de ser, pois porque a xente veña de fora, vale? Hai delincuentes en todos lados. E precisamente, pois, nunha sociedade, nun ámbito no que se crecen e teñen que a súa maneira de buscarse alguna forma de comer e de sobrevivir, pois moitas veces roubando ou pertencendo a algunha banda, vale? Como pasa pois nos países que teñen moitísima máis desigualdade, vale? Precisamente erradicando esa violencia, esa falta de recursos nese país, a única forma, a forma de
precisamente de acabar con toda esta violencia. O que non hai que facer é precisamente exercer moita máis violencia contra esta xente, vale? Xa que están aquí, bueno, pois mentras pois é todo eso, vale? Por lo tanto, é precisamente a forma de acabar co racismo é a educación e a cultura, vale? Nunca vai ser a violencia cultural como está facendo ahora mismo Abascal, porque lonxe de presentar unha solución, o único que fai é botalos para fora e empeorar así, sobre todo de cara pois ás fronteiras, etc. Por non falar de que ese modelo que están presentando os dous, do que falan nese vídeo, parecese moito pois a ese modelo que promove Donald Trump en ICE, con ICE, vale? Vamos a deixalo aquí, vale? Parecíame moi importante pois que houbera un especial dedicado, aunque me parece que queda bastante corto, vale? Eu tamén me voume con a sensación de que faltanlle cousas para acabar de dar no clavo, vale? Eu penso que son o que pensa que o racismo, bueno, pois é simplemente unha falta de respeto, por lo tanto, non ten forma de ser, non ten forma de existir nunha sociedade que pensa nun futuro no que non existan as violencias, por lo tanto é algo que pertence ao pasado e do que nos vamos desfacendo pouco a pouco a medida que avanzamos, é así, vale? Entonces, a pesar de todo iso, pois a xente sigue defendendo ou sigue promovendo políticas racistas, vale? Políticas como de veñen ao teu país a quitar as mulleres, o traballo, etc, etc. E como eso, pois moitos discursos que veñen da dereita e da extrema dereita, pois no que non aceptan convivir en sociedade con este tipo de xente por esos presuizos que estos partidos políticos esparcen encima de estes colectivos de estas persoas, vale? Por eso non só son delitos de odio, senón que son delitos racistas, e por eso son tan perigosos, vale? Porque non deixan a convivencia sana entre as comunidades, vale? Entre estes dous colectivos. Precisamente eso despois o que acaba generando pois todos os conflitos, vale? Como pasou, bueno, pois como pasa moitas veces, vale? Todo isto alentado precisamente pois por persoal irresponsable que está nas institucións. O problema de todo isto é precisamente acoller este tipo de discursos e darlle máis poder pois a xente que os esparce. Eso é unha irresponsabilidade. Precisamente iso é unha das cousas que xeneran máis violencia aínda, vale? Tamén é, como digo eu, un indicativo da intelixencia colectiva dunha zona, vale? Dun sitio. Xa sexa a nivel nacional, xa sexa a nivel comunidade autónoma ou o que sexa, vale? Pero obviamente eso fala. O tipo, solo hai que escoitar o tipo de discurso que solta cada un, que di cada un, e despois hai que escoitar, pois hai que mirar cal foi elexido. Entonces, mirando as dúas cousas, pois ti vas a entender, pois claramente que defende cada un o nivel de inteligencia que cada un exerce dentro da súa posición, vale? Por eso que ao final o que se está a facer dándolle voz e poñendo esta xente nas institucións é exercer violencia, vale? Violencia cultural. E obviamente pois o que demostra é un retroceso na cultura política da zona, vale? Na inteligencia colectiva de cada rexión que está acollendo ahora este tipo de discursos tal. E nada, dende moitas páxinas fan hincapié en que para combatir dende a ONU, para combatir o racismo, vale, de que cousa de todos, pois é o mismo discurso que dou eu sempre co feminismo, vale? Que enfrontase dende todos os lados, se trátase de non consentir nin sequera un desaire neste tema, vale? Pero é algo tan simple, porque xa levamos moitos anos loitando combatendo este tipo de racismo, que máis ou menos o temos moi normalizado no tema do racismo, pero no tema do feminismo pois aínda non alcanzou, parece ser, este tipo de nivel, vale? A pesar de que morre moitísima xente, moitísimas mulleres cada ano, etcétera, etcétera.
E pareceme importante tamén pois que a xente deixe de pensar pois que o feminismo é cousa de mulleres, cando precisamente o feminismo básase en que os homes as matan. Ese é unha das principales causas de que exista o feminismo. Por lo tanto, se os homes non as estiveran matando, pois si serían cosas de mulleres. E se os homes non tiveran nada que ver co feminismo, obviamente os homes non pintarían nada, pero ser os homes o principal problema das mulleres no feminismo, pois obviamente aí teñen que facer algo, vale? Hai que actuar. Por eso mismo que da mesma forma que hai que actuar co racismo, vale? Para por parte de todos combatelo no día a día, non deixar que exerza ningún tipo de violencia machista ou racista, pois tanto para as mulleres como para os inmigrantes, vale? Para a xente de color. E iso é así. E nada, deixámolo aquí, media horiña, pareceme que está bastante ben, aínda que me quedou corto, é verdade. E eso. Sí que me vou coa sensación, é verdade que non o preparei moito e non collí moitos datos, pero porque isto é básico, vale? Isto é básico. É tan básico como que enténdese todo con moi pouquiña información, vale? E aparte podese falar tranquilamente que prácticamente todos entendemos perfectamente de que se está a falar e somos capaces de saber que isto existe, vale? Non vai haber ninguén que o poña en duda. Ese o hai, pois precisamente porque está collendo o tipo de políticas de seguir exercendo máis violencia contra esta xente en vez de todo o contrario. Entonces nada, que pasedes un bo domingo que queda del, que vos esa leve a semana e nos vemos mañá, vale, coas noticias. Chao.